Cáritas Parroquial do Carballiño inicia unha campaña de axuda humanitaria para a Ucrania a que se suman concellos e establecementos da contorna. O Concello do Carballiño celebrará o Día da Muller Traballadora o 8 de marzo cun acto no que participarán centros educativos e asociacións. Este domingo, día de piñata, o Carballiño celebrará a 27ª festa da Cachucha, con charangas e animación de rúa. A Feira do Viño do Ribeiro retoma o formato presencial e abre a inscripción para que se inscriban a Degas e Colleiteiros. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos, como a sempre, actualizando a evolución da pandemia na nosa contorna. Hoxe temos un leve repunte a nivel provincia e tamén a nivel comunidade. Así, o Urense hoxe volve a superar eses 2000 contagios activos que descenderan nos últimos días. A comunidade galega registra hoxe 1804 contagios novos, cun lixeiro repunte. O número de casos activos ascenden hoxe ata os daza 6.933. A ocupación das camas dos hospitais pola contra descenden. Do total de pacientes positivos en Galicia, 29 están na UCI, un máis caonte e 396 en unidades de hospitalización, 6 menos caonte. A área sanitaria de Ourense Berín e o barco de Valdeorras registra hoxe 260 contagios novos. E restando as altas, os casos totais soben hoxe ata os 2057, cun leve repunte. En canto á presión hospitalaria, contamos con 57 persoas hospitalizadas en planta, tres máis caonte, e mantéñense tres persoas ingresadas na UCI. Ademais, hoxe imos a falarlles de varias iniciativas que se están levando a cabo na contorna solidarias con Ucrania para recaudar fondos, tanto medicinas, roupa, alimentos, como todo o necesario para esas persoas que están agora mesmo en guerra e tamén para os refugiados. Comezamos por Cáritas Parroquial do Carballiño, que lanza unha campaña solidaria. Falamos ademais co párroco do San Cibrao. Caritas Parroquial do Carballiño lanzou unha campaña solidaria na que buscan a colaboración cidadá para colaborar con Ucrania, país que está a sufrir o asedio armado por Rusia. Hoxe falamos co párroco do San Cibrao, don Jorge Juan Pérez, coordinador desta campaña, para saber que é o que máis se precisa. Medicamentos. Por medicamentos entendemos, pois, pues, eh, distintos elementos de, de, de farmacia, vendas de todo tipo, eh, alcohol, eh, agua oxigenada, eh, gasas, eh, torniquetes, temos que pensar nos que están en camiño, nos refugiados, nas, nas, nas mulleres, nos nenos, pero tamén pensar nos homes e nos xóvenes que quedan para, para combatir, por eso también nos piden gorros, calcetís, guantes de la a poder ser para combatir o frío, sabemos que están quedando unas noites eh, xelidas eh, e eh, necesitan cubrirse, hasta nos especificaban, por favor, que se xan oscuros, porque os nosos que teñen que combatir necesitan camuflarse. É estremecedor cando xo contan, pero é, é a realidade. Non? E xunto con eso, pois mantas, mantas para poderse cubrir os que, os que están en camiño, os refugiados, tamén sacos para dormir, sacos de dormir, e toallitas húmedas para, para o aseo persoal, sobre todo pois, pues, das mulleres, dos nenos, pidennos tamén pois muletas, que mellor temos aparcadas, que gracias a Dios pois non fan falta, e, pois nos piden muletas, se hai algunha se hai algunha cadeira de rodas, pois tamén a a enviaremos. E xunto con eso, pois tamén eh alimentos, sobre todo piden de de comida rápida instantánea. Eh que non sexa envasada en cristal. Pídese axuda ca entrega de mantas e roupa de abrigo, medicamentos e alimentos, sobre todo que sexan de cociñado instantáneo. Os puntos onde poderán depositarse son en Cáritas e na Igrexa da Veracruz. E ademais, cada vez hai máis puntos que se están sumando, como os concellos da contorna e algúns establecementos ou incluso varios centros educativos do Carballiño. Ben, desde a Caritas Parroquial eh, establecemos dous puntos de recollida. Eh, o local de Caritas, situado na, na Casa Parroquial, e eh, o Templo da Veracruz. Eh, por as mañás de 11 a 1 están os voluntarios eh, no centro de Cáritas, de 11 a 1, todos os días, e por as tardes aquí no templo da Veracruz, de 6 ou xa dende as 5 e media ata as 8, pois pues por aquí estamos tamén os, os voluntarios, os sacerdotes, para ir recollendo todo este material. E, tamén cabe decir e agradecer que se van sumando pouco a pouco distintos colectivos e institucións de, de Carballiño, e o Concello tamén eh, brindou pois, pues, a, súa, a súa axuda. O Instituto número 1 pois, pues, tamén se suman, eh, o Colexio da Uceira, o Colexio das Franciscanas xa nos notificaron a súa participación, o Colexio de, de Maside, tamén onde me chababan eh, do Instituto de Rivadavia. Ben, todos estes son puntos onde tamén se van a poder eh, entregar os enseres que despois farán chegar aquí a, a, o centro de logística que temos de Caritas. A próxima semana sairá o primeiro camión dunha empresa de logística que se ofreceu a colaborar para levar a mercadoría dende Galicia ata a fronteira de Polonia con Ucrania, onde se repartirá de alguna mercadoría e outra seguirá ata a cidade ucraína de Leópolis, situada a 80 km da fronteira. En cuanto antes, por eso si temos moito material, non nos interesa telo aí aparcado unha semana porque as necesidades son xa, a urgencia é, grande. Entón, é, unha empresa que fai a ruta de Galicia a Polonia, a ruta habitual, unha ruta comercial, esta empresa de logística, brindou un, un camión que vai salir de Santiago, parará en Silleda a coller o que ali se está recollendo tamén de, da zona mai, norte de Galicia, e despois parará aquí en Carballiño para seguir xa directamente a, hacia, hacia Polonia. E na fronteira ali vai se trasladar a, A coches máis pequenos, autobuses pequenos, furgonetas, para que toda a mercancía que sale de aquí, excepto as mantas que podan facer falta xa na fronteira para os refugiados, todo o demais vai destinado á cidade de Leópolis, que está situada a 80 km da fronteira. Ademais desta iniciativa, hoxe tamén nos desprazamos a Tamaside. Ali unha iniciativa solidaria a través da creación de xabón solidarios que están a venda pretende conseguir con eses cartos recaudados comprar todo o material necesario. Neste caso, tamén en colaboración ca Casa Aberta de Maside, que tamén recauda en seres, estarán máis destinados os máis pequenos. Ademais da iniciativa de Cáritas, hoxe tamén nos desprazamos a Tamaside. Na Casa Aberta tamén se puxo en marcha un punto de recollida de enseres. Carlos, membro desta asociación, explícanos que o que están recaudando eles e como será o envío que realizarán posteriormente. Eh, envasados non en cristal, eh, medicamentos que podamos ter na casa que non estén caducados, material sanitario como seringas, algodós, tal, material de limpieza, pensando nos, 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 nos cativos, nos refugiados. E, eh, eh, bueno, basicamente, eso. Eh, nos, de momento, roupa nos non... Tal, porque mm, hay, somos conscientes de que hai outros varios puntos de, de recollida que xa se encargan de, de, de pedir roupa e eso. E nos, eh, xa te digo, sería basicamente alimentos envasados, alimentos envasados, medicamentos non caducados, material de botiquín, material de limpieza, de higiene personal. Eh, a idea que temos é encher unha furgoneta, en canto teñamos unha furgoneta para encher, eh, vamos, a, vamos a darnos por satisfeitos de momento, eh, hai que esperar a evolución da, da, da situación. que Estamos en, en coordinación cunha empresa de, de Vila García, Rei Fundicións, que polo seu tráfico comercial eh, tiña relacións con particulares empresas de, de Ucrania, e, e claro, aproveita a súa logística para facer, para facer chegar, eh? digamos que ellos son os que van físicamente a levar o axuda a fronteira a fronteira polaca. Tamén se puxo en marcha unha iniciativa solidaria da manda venda de xabóns artesanais. Co diñeiro recadado tamén se comprarán mediciñas e alimentos para enviar a Ucrania, neste caso pensando nos máis pequenos. Poderán adquirirse a un prezo de 5 euros se están a venda en varios establecementos de Maside ou, por exemplo, tamén na Casa do Mayor de Dacón. Esta iniciativa xa ven de 2021 eh, despois dun curso que demos de xabós naturais, entre varias persoas optamos por facer xabón con aceite usado, tal como se facía antaño eh dedicar, bueno, pues despois a venda des esas a fins solidarios, coincidiu que xa o tiñamos todo preparado e eh, que surxiu esta necesidade humanitaria, así que bueno, pois eh, aquí colaborou muitísima xente maside, dende a confección do sabón ata o seu envoltorio, que o fixeron as mulleres eh as mulleres rurais, Eh, o Concello que nos imprimiu este recetarios es que veñen para facer eh, produtos de limpeza ecolóxicos con base deste sabón, uh -huh. eh, a, impre a, impresión do cartel e tamén os restaurantes daqui do Concello de Maside que eh, colaboraron doando o aceite. Uh -huh. Que vamos facer con eses cartos? Pois pues mercar medicinas, eh, utilitarios, utilitarios non, eh, todo aquela cousa que se sa útil, pero sobre todo destinada ao público infantil. Uh -huh. O Concello de Maside tamén apoia estas iniciativas, se convida a todo o mundo a que aporte o que poida. O alcalde José Manuel Iglesias condeou esta guerra que está tendo lugar. O que quere facer é condenar enérxicamente esta guerra, a verdade é que hoxe, onta noite, pois, lembrando pois, nos tempos de estudiante, que había o conflito Serbia, Bosnia, Croacia, e a guerra de Iraq. Entón, no siglo XXI, que estemos nestas datas co outro conflito bélico, sí si que nos parece lamentable. O Concello sí si que vai a apoyar sempre todo este tipo de iniciativas, tanto das asociacións como de unha particular que diga que é por axuda ao Concello, por axuda do Concello non, é unha particular que é unha maestra xaboneira que se dedicou pois, a ese curso de xabóns que ca axuda das asociacións das amas de casa eh casa, como chama, santa Águia, que eh pois incluso os nenos do campamento colaboraron con con facendo caixiñas e tal. Pois o concello non pode máis que botar unha mão e incluso Estes son petos. Mira, os aspectos. os que fixeron para as monedas ou os rapaces. Entón pois o concello só nos queda botar unha man Eso, animar a toda a vicidiñanza que colabore que a casa aberta, que colabore coa súa vos eh animaros a todos eso pois xa sabemos onde se poden mercar onde se poden entregar as, os elementos non precedeiros os medicamentos non caducados e todo tipo de enseres que se podan mandar e eso, animar a toda a veciñanza e animar a toda a comarca a votar unha mano Como este concello, tamén outros da contorna súmanse a esta axuda solidaria, ca recepción de produtos, menciñas ou roupa nos concellos, como por exemplo en San Amaro, ou tamén na farmacia de Punxín e tamén nos centros educativos de todos estes concellos. Ademais, dende o Concello do Carballiño, ademais de colaborar con esta recaudación de enseres, mandarán un escrito a Xunta de Galicia. O que queren é pedirles que se reabra a residencia de tempo libre, sobre todo nestes meses que está pausada de actividade, para que poida ser un lugar de aloxamento para refugiados ucranianos. O Concello do Carballiño remitirá un escrito a Xunta de Galicia para instar o Goberno galego a que ofreza as instalacións da Residencia de Tempo Libre para acoller os refugiados da Guerra de Ucrania. A Residencia do Carballiño funciona en tempada, centrando a súa maior actividade na época de verán. Dende o Concello trasladaránse a Xunta a proposta de que se acondicione esta residencia para que poida estar operativa para cando se necesite e que se proceda a ofrecer as instalacións para acoller as persoas que se vexan obrigadas a deixar Ucrania pola guerra provocada por Rusia na súa invasión do país. Dende aquí, para rematar con este tema, convidamos a todos os nosos espectadores a que aporten todo aquilo que poidan, por pequeno que sexa, en infinidade de puntos de recollida que hai na nosa contorna. Agora pasamos a outro tema, neste caso, o Día da Muller Traballadora, o próximo 8 de marzo. O Carballiño celebrará un acto institucional no concello no que convidan a centros educativos e diversas asociacións. Ademais, tamén farán outro tipo de actividades. O Concello do Carballiño presentou esta mañá en rolda de prensa a programación prevista para celebrar o próximo 8M, Día Internacional da Muller Traballadora. Foron presentadas as actividades pola Concelleira de Igualdade, Guadalupe Sobrado. En primeiro lugar, haberá dúas obras de teatro centradas nesta materia e con fins de concienciación. Terán lugar mañá sábado día 5 e o próximo sábado día 12. Quere comemorar o Día Internacional das Mulleres con diferentes actividades de ocio, sensibilización e fomento da igualdade entre a cidadanía da Vila Carballinesa. E queremos recordar a importancia que ten unha data como 8 de marzo en todo o mundo. Eh Por elo para conmemorar esta data eh temos dúas obras de teatro en colaboración ca Consellería de Cultura. O sábado 5 de marzo ás 20 horas no auditorio eh teremos a obra titulada A familia real. O sábado 12 de marzo ás 20 horas no auditorio a obra titulada Medea la extranjera. O próximo martes 8 de marzo terá lugar o acto institucional no Salón de Plenos do Concello ás 12 da mañá, ca participación, como xa é tradicional, dos centros educativos Bodía Familia, Cruz Vermella, Aspadisi, Asdifica e Asociacións de Mulleres. Ademais, nos centros educativos tamén haberá outras actividades de sensibilización, explicadas tamén pola Concelleira. A lugar, 8 de marzo, no Salón de Plenos do Concello, ás 12 do mediodía. Será presentado por Clara Vázquez, que é a profesora do Instituto Manuel Chamoso, e componente do Grupo de Teatro d'Artrela. Neste acto participará o alumnado dos centros educativos da Vila do Carballiño o Bodía Familia, a Cruz Vermella, as Padisi, as Difica e as diferentes asociacións de mulleres do Carballiño. Nos centros educativos levaránse a cabo actividades de sensibilización e promoción da igualdade. Así teremos o martes 15 de marzo no Oceip Uceira un contacontos do grupo de teatro Trémola Teatro, baixo o título a pequena gran inventora. En nos centros educativos de educación secundaria, o 18 e o 25 de marzo, impartirase o taller titulado Empoderamento sexual feminino contra a violencia de xénero. Será impartido por Mónica Novas, psicóloga e sexóloga, con especialidade en violencia de xénero, En él traballarán sobre a sexualidade asociada a un sistema de valores en educación afectiva, traballando tamén o respeto a educación, comunicación axeitada, tolerancia e o uso da liberdade e autoaceptación. Pasamos agora a falarles da programación cultural para esta fin de semana. Este próximo domingo celebrarase a Festa da Cachucha no Carballiño para poñer o punto final o entroido. O domingo de Piñata o Carballiño celebrará a tradicional Festa da Cachucha que chega a súa 27ª edición e onde un gran número de locais da hostalaría carballiñesa serán os protagonistas. Un total de 23 establecementos manteñen as reservas abertas para que tanto veciños como a turistas desfruten dun menú típico de Entroido. En algúns restaurantes, como a Don Paco, teñen case todo reservado e esperan esta data para ofrecer un gran menú. Domingo é a festa da Cacheira, esperemos que a xente nos veña a ver a Carballiño e eu desde aquí, desde Don Paco, invito a todo o mundo a que veña a comer a Cacheira porque temos un produto moi especial no Carballiño e espero que a xente veña a degustar este manjar que é a Cacheira. Aquí vou facer unha Cacheira que vai ser casi como un semi cocido, leva unha Cacheira de eh, chourizo, de carne, chourizo de cebola, de ceboleiros, e eh, carne de vitela e eh, unhas berzas para acompañálo. Bueno, eu espero que todo o mundo veña a Carballiño a ver a, a esta festa da Cacheira, porque é unha festa que xa está institucionalizada, espero que sea unha festa moi importante para o Carballiño nestas fechas do inverno, que é unhas fechas que se necesita ter moita afluencia de público no pueblo, e para eso se está a festa da Cacheira, para traer a xento ao pueblo, e invito vos a todos a que veñades probar esta Cacheira tan boa que se fai no Carballiño. A animación non faltará xa que actuarán as charangas CLK, Dr. Anchoa e Castro Bello, tanto pola mañá dende as 12 ata as 2 da tarde como tamén pola tarde. Tamén se prevé recuperar as actuacións dos liborianos e outras que tiñan previsto celebrarse o martes de entroido e foron canceladas pola choiva. Esta xornada é a gran esperada polo sector hostaleiro, xa que o entroido deste ano non contou con desfile. O domingo de piñata é o día no que xuntan esforzos para levantar esta tempada. Non houve nada, xa que catro disfrazos pola calle para de contar, é xa que foi un fin de semana normal para a hostelería. animación de rúa prácticamente casi non houve. As mañás non houve nada pola mañá, ningún día houbo nada. Pola tarde, empezaban as oito da tarde, daban un paseo pola calle, Parreu para baixo, e nada. A animación ten que empezar desde a mañá. Desde a 11 da mañá ten que haber animación pa que a xente se anime a salga a calle. Estes carnavales estiveron moi mal animados, aparte non houve xente, pero de nada. Xente escapouse toda por outra xente, onde había derfiles, había de todo. E no Carbeño non houve de nada este ano. E seguimos falando de festas, neste caso de festas que se recuperan. A Feira do Viño do Ribeiro volverá este ano a súa tradicional formato, recuperando a presencialidade e un evento como foi tantos anos. Abren a inscripción para que adegas e colleiteiros se apunten. O Concello de Rivadavia e o Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, entidades organizadoras da Feira do Viño, comunican que esta edición volverá ao seu formato de sempre no recinto da Alameda e tamén as súas datas de sempre. Deste xeito, abren o prazo de inscripción para Degas e Colleiteiros ata o Vindeiro Xoves 10 de marzo, ás 2 da tarde. Xa tivo lugar a primeira xuntanza con eles e por parte do Concello. A alcaldesa de Rivadavia, Noelia Rodríguez, destaca que a previsión de participación é moi positiva para esta edición, despois de dous anos sen poderse celebrar a causa da pandemia. A programación irá dando a coñecer nas vindeiras semanas, así como o cartel que se fará a través dun concurso. Pasamos agora a falarlles de cine. Oxe, agora mesmo estáse proxectando Drive My Car no Cine Clube. Ainda yes queda unha sesión ás 11 a que poden acudir. A programación do mes de marzo do Cineclube está centrada no panorama internacional máis recente. Oche comezarán forte cunha das películas do ano, a xaponesa Drive My Car, candidata a catro premios Oscar, Globo de Ouro a mellor película de fala non inglesa entre un gran número de recoñecementos. O primeiro pase foi Oxe ás 8 da tarde en versión dobrada ao castelán, e para os que queren disfrutar dela aínda o poden facer no segundo pase que será ás 11 Aínda que en versión orixinal subtitulada. Trátase dunha programación centrada en historias protagonizadas, feitas e dirixida por mulleres. <coughs> E seguimos falando de cine. Recordamos de que o cine de Leiro trae unha gran estrea para este fin de semana. Trátase de Uncharted, protagonizada por Tom Holland. O novo cine de Leiro actualiza a súa carteleira como cada semana. Neste caso, para ofrecer un filme recentemente estreado e xa famoso pola crítica Trátase de Uncharted, protagonizada por Tom Holland e Mark Wahlberg conta a historia de Nathan Drake e o seu compañeiro Victor Sullivan, que se embarcan nunha perigosa búsqueda do maior tesouro xa máis atopado. O mesmo tempo buscan pistas que poden levar á desaparición do irmán de Drake. Os pases serán o sábado e o domingo ás 5 e ás 8 da tarde e o luns e xoves próximos ás 8. E hoxe, día 4 de marzo, o Día Mundial da Enxeñería para o Desenvolvemento Sostible. Dende 2020 celebrase esta data proclamada pola UNESCO unha festividade que vai enmarcada dentro da Axenda 2030 da ONU e cuxo propósito será presentar proxectos a nivel de enxeñería e tecnoloxía que permitan alcanzar as metas pautadas dentro do, pa, dentro do plan de desenvolvemento sostible plantexado polas nacións. Os enxeñeiros de todo o mundo están convidados a ofrecer propostas que axuden o logro dos 17 sete objetivos en materia de alimentos, auga, enerxía, medio ambiente, cidades hostibles, entre outras. E pasamos agora a fin de semana de fútbol. O Club Deportivo Arenteiro xogará na casa fronte ao Móstoles. Tamén xogarán todos os nosos equipos da contorna. O Club Deportivo Arenteiro xogará este domingo e fará o de novo na casa no Campo de Espiñedo. O encontro será ás 5 da tarde e será fronte ao Móstoles. O Sporting Carballiño tamén xogará este domingo ás 5 fronte ao Peroxa no Campo do Marco. Tamén o domingo ás 4 e media xogará o Maside fronte ao Atlético Vilariño no Outeiro Grande. O Leiro enfrontarase o Francelos tamén na xornada dominical ás 5 da tarde en San Bartolomé. O Atlético Arnoia xogará o sábado ás 5 con Noia en San Lázaro, na Coruña. En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, a situación estará algo máis tranquila, con ceos nubosos, pero sen previsión de choiva. Esta tranquilidade acabará previsiblemente na xornada do Luns, cando xa se esperan choivas. As temperaturas baixarán un pouco ata estar en negativo, no Carballiño chegarán a menos un grado de mínima e máximas que rondarán os 13ºC. Na capital do Ribeiro, mesma situación meteorolóxica, con temperaturas mínimas que estarán nos 0º e 15 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com Se o prefiren, tamén o poden facer a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta fin de semana é a de José Carlos 10 na Rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo o próximo lunes. Desfruten deste domingo de piñata ca festa da cachucha. Volveremos con máis noticias. Caritas Parroquial do Carballiño inicia unha campaña de axuda humanitaria para a Ucrania a que se suman concellos e establecementos da contorna. O Concello do Carballiño celebrará o Día da Muller Traballadora o 8 de marzo cun acto no que participarán centros educativos e asociacións. Este domingo, día de piñata, o Carballiño celebrará a 27ª festa da Cachucha, con charangas e animación de rúa. A Feira do Viño do Ribeiro retoma o formato presencial e abre a inscripción para que se inscriban adegas e colleiteiros.